As casas vomitan xente coa saída do sol. Maniquís que pasean sobre risos de plástico. Felicidade mercada nas rebaixas de algún centro comercial. Camiñan coas súas parellas, cos seus amantes, cos seus fillos perfectos, maravillosamente loiros e fermosos. Rin, en círculos con viños de moda. Rin e rin con gargalladas estridentes para que todos saibamos e besamos que rin a gargalladas. Mas nos seus risos non hai alma. Nos seus ollos non hai vida. Non hai luz. A vida xa máis se amosou verdadeira, crúa. Porque a vida é soedade. Aprender a soportarse, a soportar o frío, a escuridade, saberse frágil, desprotexido, esa é a verdadeira loita, o verdadeiro destino. E só, cando se supera, apréndese que a vida é unha mentira, unha grande traxicomedia. Aí, nese intre, abrirei unha botella, prenderei un cigarro e deitareime, mentre se observe como as casas vomitan xente coa saída do sol.